Nunca ninguén quere ir polo camiño máis longo, como se o tempo se perdese ali, e non fose parando pola pela, suor, sangue ou baba. Cansamos de andar porque nos dá vergonza dar voltas sen sentido para quen nos xulga, con todo sentido para nós, criaturas nómades, soñadoras, e máis inconscientes e máis conscientes. Cansado, atormentado, os homens buscam os atalhos, os nenos não, as crianças não, nem a nena da carapuça vermelha, vermelho, que arrinca flores, salta balados, mastiga a erva ainda molhada, joga co tempo as agachadas, joga co tempo as escondidas, e ganha, sempre ganha. Tantos anos de presente evolución, e como vos gusta a casa, espreitar, facerlles ver que son espreitadas, as que camiñan soas, chamadeslles presas, vayan pola rúa ou vayan polo bosque, sexa de día ou sexa de noite, leven ou non leven carapuchas vermellas.